pois que estea ben escrita, que enganche o lector, que teña unha trama ben construída, que os personaxes sexan cribles, que non sexan personaxes planos e que e sobre todo que enganche o lector e que sexa interesante. A lectura é fundamental na rapazada, é dicir, é fundamental para que construan a súa personalidade. Ler faraos libres, eso é o que cremos. E como profesores de lingua e literatura, para nós a construción da lingua e da literatura é precisamente a lectura. Eu non podo ser profesora dunha asignatura como a nosa se non len. É dicir, a lectura é a base, por tanto, que lles chegue todo tipo de lectura para min é fundamental. Que teñan un abano de posibilidades amplo para esa lectura. Non estamos falando dunha obra en concreto que teñen que ler todo o alumnado da mesma clase, porque cada persoa é un mundo e cada un vai construir o seu mundo. Entón, teñen necesidade de ter un abano de posibilidades que lles deixe ler e que eles vayan construindo o seu propio mundo. Pero para min é fundamental a divulgación da lectura. É que sen lectura non hai escritura e, por tanto, non hai materia de lingua e literatura galega. Como van, que lles vou ensinar se non leen? Para min é imprescindible. Por tanto, a divulgación está aí. E eu, a divulgación que fago é que lles dou un abano de posibilidades e que lles presento un montón de obras en clase e que lles digo, elixide vos, cal queredes ler de todo este abano de posibilidades. Eu creo que o ambiente literario é fundamental e creo que, ademais, en Galicia estáse traballando dunha maneira moi positiva. É dicir, o traballo que se fai dentro das bibliotecas escolares, onte estiven nas xornadas da Consellería dos Clubs de Lectura e éramos centos de persoas ali e só pode ir unha persoa por centro. Iso quere dicir que se está movendo a lectura en todos os centros de secundaria dunha maneira que, vamos, que parece casi imparable. E entón, iso significa que o estamos facendo medianamente ben. Por moito que se empeñen en dicir que hoxe a xuventude non lé, eu creo que sí que lé, e que lé bastante, e que, por suposto, hai rapaces e rapazas que non lén, pero que eu, vamos, creo que hai moitos rapaces e rapazas que lén moito. Son Martí de la Baranda, sí.